Se analice o partido temos en comunicación telefónica ao presidente, tamén adestrador do Fontemayor. Suso Dubra, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Que tal? Bueno, foi un partido complicado, aínda que o rival era de inferior categoría. Comentábamos antes, a micrófono pechado, que hubo que sufrir para levarse a victoria. Sí, a verdade é que foi un partido duro, un rival, como ti ben dices, aunque é de categoría inferior, que bueno, que está aí comandando a clasificación na primeira división e que todo apunta que, como ti ben dices, o próximo ano pode lograr o ascenso á división de honor, e como digo, un partido duro, porque, bueno, foi un partido, nos presentábamos con algunha baixa, con algún xogador, pues, digamos, arrastrando algunha molestia, co que puido que xogar menos minutos. É un campo pois que as dimensións tampouco axudan moito para poder xogar ao fútbol, pero bueno, ao final sofrindo, pero bueno, logramos sacar o partido adiante e pasar a eliminatoria. Sí, o partido disputábase no campo de Irís, a verdade bueno, que hubo que, como dicíamos antes, poñerse ou dedicar o 100% dos esforzos para sacar adiante esta eliminatoria. Pode ser un rival no futuro, porque, o dicimos, vai primeiro na primeira división, pode ser un rival voso xa na seguinte campaña. Sí, todo apunta, como te acabo de dicir, que seguramente sí, para o vindeiro ano, si nós esperemos seguir militando nesta categoría, pois seguramente nos encontremos con eles para o próximo ano. Bueno, partido duro, me comentabas que con moitas faltas ante un rival que non quería deixar escapar a oportunidade de xogar en casa e gañar a todo un Fontemayor. Sí, a verdade é que sí, que te digo, un partido duro, un equipo duro, moi físico, con a veces incluso empleando un poquinho ao meu pensar quizá excesiva dureza, pero bueno, un rival moi duro de ganar. Agora xa con esa clasificación conseguida, na verdade que este mes de decembro vai a ser intenso para vos, porque antes de que remate xa se vai a disputar o seguinte encontro, a seguinte eliminatoria, que será a de cuartos de final, e tamén contra un rival complicadísimo, quizáis aínda máis que o propio batallador. Falamos do Carral, equipo que agora mesmo vai segundo, creo, na Liga, e polo tanto un rival de cuidado. Sí, a verdade é que sí, que xa nos ven pronto a eliminatoria, o fin de semana do 27, e, bueno, non temos data fixa, pero, bueno, como ti ben dices, quizá, pois, bueno, a priori, según as clasificacións, contamos clasificacións, quizá o rival máis duro que podía tocar, porque, como ti ben dices, é un rival que marcha segundo na división de honra, e penso que vai ser un partido duro. E tamén un partido que se vai a disputar en unha fin de semana na que, bueno, pois a xente que poida seguramente collerá eses días de descanso. Tamén pode haber problemas, non? Para conseguir reunir un número suficiente de xogadores. Sí, son unhas fechas complicadas, porque hai xente que pode costar vacacións, que pode ir a pasar estas festas da familia fora, entón vai a ser moi complicado reunir xogadores, entonces esperemos poder, bueno, reunir por lo menos os suficientes para poder afrontar ese partido, pero como ti ben dices, vai a ser complicado, porque estas fechas son moi complicadas para este tema do fútbol. Sí, bueno, dicíamos que en principio ese encontro se disputaría o sábado día 27, eso en teoría non, porque podería haber algún cambio dependendo de se os equipos se poñen de acordo, non? Sí, a verdade é que sí, que en principio a fecha está dada, pero bueno, intentaremos, bueno, poñernos de acordo e ver como mellor nos iría aos dous equipos para poder, como acabamos de dicir, xuntar cos máis efectivos posibles, que tanto uns como outros, e bueno, esperemos nos próximos días poder cerrar esa fecha. En moitas ocasións estas datas son complicadas para os equipos, quizáis habería que aproveitar para descansar, buscar outras ubicacións, non, aos partidos de Copa. Sí, a verdade é que sí, porque ao final a Copa se está xogando en fechas que realmente había que descansar, e o calendario está moi cargado, para tendo en conta que somos veteranos e costa moito recuperar, entón estas fechas se solían usar para recuperar xente que estaba tocada, xente que estaba lesionada, e bueno,
digamos que con este tema de xogar a Copa pois é máis complicado recuperar a xente. Xa prácticamente cada día se parece máis o fútbol veterán ao fútbol aficionado, prácticamente sin descanso e xogando fines de semana tras fines de semana. Sí, a verdade é que agora prácticamente non hai descansos, vamos así, xa incluso no arranque da temporada, que nos coincidiu as primeiras eliminatorias co torneo do Concello, e xogamos prácticamente 3 días seguidos, jueves, viernes e sábado, e, bueno, nos costou bastante arrancar. De feito, aí está o caso, non? Por exemplo, do Olímpico de Rutis, que decidía tanto co primeiro como co filial non disputar a Copa. Sí, cada vez hai máis equipos que optan por esa opción de non disputar a Copa, porque, como dicimos, as fechas nas que se xoga, pois a xente necesita descansos, temas familiares e temas de tal. Entonces, o noso ano pasado, de feito, optamos por esa opción, pero, bueno, este ano decidimos participar, e, bueno, digamos que estamos pagando con alguna que outra lesión ese calendario tan cargado, pero, bueno, agora xa estamos aí e, bueno, intentaremos chegar o máis longe posible. Pois esperemos que este sobreesforzo na Copa non non teña consecuencias na competición de Liga. Suso Dubra, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Moitas gracias a vos. Un saúdo, ata logo. Ata logo.